A partir do vindeiro 1 de novembro, o Complexo Hospitalario Universitario contará cunha unidade de ictus. En concreto, a unidade que se vai abrir en Ourense estará composta inicialmente por 2 neurólogos, máis outro de garda e 4 profesionais de enfermería da unidade de hospitalización para a atención de maior complexidade dos pacientes ingresados en todas as quendas todos os días da semana. Tamén contará con 2 técnicos de coidados auxiliares de enfermería para a atención de doentes con alto nivel de dependencia. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras presta atención sanitaria a máis de 295.000 pacientes, dos que o 32% teñen 65 anos ou máis. A tendencia demográfica da poboación ourensa apunta a un incremento na incidencia do ictus isquémico. Nos anos 2023 e 2024 activáronse nesta área 233 e 251 códigos ictus respectivamente. No momento actual, implantada xa desde o mes de maio, a garda de presenza física de neuroloxía no Hospital Universitario, o diagnóstico de tipo ictus e a indicación de fibrolinose está a cargo dos neurólogos. A monitorización posterior a fibronolise está a facerse na UCI ata que se poña en marcha a nova unidade. Na actualidade, o Servizo de Neuroloxía da Área Sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras conta cun xefe de servizo e 12 facultativos. O avance realizado no tratamento na fase aguda do ictus, fundamentalmente a organización da asistencia urxente, o manexo dos pacientes en unidade de ictus e as terapias de reperfusión no ictus isquémico agudo permiten mellorar o pronóstico funcional dos pacientes.